Xa están en marcha as obras que permitirán mellorar os servizos na Escola Infantil de Ribeira. Ademais da instalación de gas, procederase á colocación dun toldo no patio exterior, así como a renovación do parque infantil. As melloras serán posibles grazas á subvención de 17.000 euros enmarcada na orde de axudas da Consellería de Política Social, orde que, segundo informou a conselleira, vende ser ampliada en máis de 400.000 euros para poder beneficiar a máis concellos. E un dos concellos que se beneficiou desde a orde de axudas foi o Concello de Ribeira, que acaba de recibir 17.000 euros para realizar obras de mellora, para a instalación de gas cidade na cociña, para a colocación dun toldo no patio exterior e tamén para a reforma do parque infantil, que é algo necesario e prioritario nunha escola infantil. E como somos todos conscientes da importancia desta liña de axudas para os concellos galegos, pois hoxe quero anunciar que acabamos de incrementar en 400.000 euros esta orde de axudas para que outros 26 concellos poidan realizar obras de mellora nas distintas escolas infantís municipais. En definitiva, en conclusión, unha inversión de 1,1 millóns de euros por parte da Xunta de Galicia para que un de cada 5 concellos en todo Galicia, en total 62 concellos, poidan realizar obras de mellora nas súas escolas infantís e que os nenos e nenas de Galicia pois dispoñan das mellores instalacións. O alcalde de Ribeira destacou a importancia de seguir a investir en servizos como a gardería, que facilita a conciliación familiar de preto de 200 familias do municipio. Esta guardería, que é unha das guarderías, digamos, senlleiras tamén en Galicia, con 12 unidades, unha das máis grandes en canto a poder acoller rapaces, máis acercándonos aos 170. Este tipo de obras pois axudan moito, non? Obras pois que primeiro abaratan un servicio como pode ser o da cociña, despois dá unhas mellores condicións aos rapaces a hora de xogar e a hora de poder disfrutar do seu patio en verán, cando lle daba o sol a plomo, a rapaciños tan pequenos, e, polo tanto, o noso agradecemento á Xunta de Galicia, agradecemento que fago extensivo a toda a comunidade educativa da guardería. O alcalde de Ribeira quixo agradecer ademais a implicación da Consellería co Concello en todos os departamentos que dependen de servizos sociais.